78 días de actividade continuada e 301 actividades son as cifras das festas de verán de Pontevedra. Dende o Concello fixeron un balance positivo de todas elas, tanto en afluencia de público como no sentir xeral das persoas que participaron das actividades. En concreto, por exemplo, concertos sen contar os do surfing, 57 de distintos tipos de música, jazz, música tradicional, música clásica, pop, rock, de todos os estilos diferentes, hubo 57 concertos. Foron 187 as empresas contratadas, un 96% delas de Pontevedra, e para a organización dos eventos colaborouse con asociacións e colectivos da cidade. Porque prácticamente todas esas actividades que se fan en colaboración con algunha asociación ou con algún colectivo, e tamén moita colaboración co tecido empresarial pontevedrés, porque tamén hai actividades que se fan en colaboración con empresas de Pontevedra. Só agradecer o ben que foi o verán, a cantidad de xente que participou, o ben que o fixo, porque pasamos un verán intensísimo, pero sen incidentes reseñables, e a xente, gozando da cidade, dos seus amigos, dos seus familiares. Sobre a Feira Franca, que este ano tivo desfiles novidosos e estivo acompañada polo bo tempo, destacouse que é unha festa familiar e anunciouse un esforzo especial para o ano que ven, no que se celebrará o 20 aniversario. O ano que ven é o 20 aniversario, polo tanto faremos un esforzo orzamentario, valga o pareado, para intentar darlle, un certo significado, porque é unha data... Xa estamos discurrindo cousas para o ano que ven. É unha data diferente, non? Polo tanto, eu creo que está consolidada a Feira Franca, que a xente disfruta nela, que a prepara con cariño e que os nenos tamén se incorporan. A diferencia que hai da Feira Franca con outras é que é unha festa familiar, no sentido clásico da palabra, non? O reto que temos de cara ao 20, a 20ª edición que temos o próximo ano e de cara ao futuro é manter a calidade. Ese é o reto fundamental no que sempre existimos, porque o que peor que pode pasar cunha festa destas é que chegue un momento en que a xente de Pontevedra, porque perdeu calidade, non queira participar e que se convirta en algo que veñen a ver os de fora. Carme da Silva lembrou que a actividade aínda non rematou, xa que o 15 de setembro será a quenda do Festival do Leite.